Bueno, boa tarde. Despois da fantástica intervención de Piu Martínez, tras esta breve pausa, retomamos o Encontro Plan B nesta ocasión falando de lectura e familias. Este programa, que cumple agora 5 anos dende a primeira convocatoria, deseñouse coa intención de promover unha maior implicación das familias na educación lectora das crianzas, facilitando contextos nos que nais, pais e outras persoas da contorna familiar poidan amosarse como modelos lectores, compartir experiencias de lectura coas súas fillas e fillos e implicarse incluso no deseño de actividades de mediación lectora e acceso á información. Para falar de todo isto, comparten este espazo con nós Sara Dumesnil Pérez e Silvia Picos Lorenzo. Sara é a responsable da biblioteca do IES Eduardo Blanco Amor en Culleredo dende o ano 2022 Silvia é a responsable da Biblioteca do CEI Plurilingüe San Xoán de Filgueira en Ferrol dende o ano 2023. Moitísimas grazas ás dúas por estar hoxe aquí con nós, compartindo este espazo e as vosas experiencias. Así que, sen máis, paso a palabra agora a Silvia. Vamos a quitar isto de aquí. Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Primeiro, antes de nada, agradecer a Asesoría de Bibliotecas o convite e tamén agradecerlle a visibilización que fai dos coles e dos traballos que facemos todos desde a Biblio. Eu son a especialista de música do meu cole, son tamén a responsable da biblioteca e tamén a xefa de estudios. Hoxe vou vos contar a nosa experiencia en este programa de biblio... Nos estamos, iba a decir, somos Plan B, temos outros programas, pero xusto en este programa de lectura e familias, este é o noso primeiro ano. Pero é verdad que si vimos traballando dende anos anteriores, coas familias de maneira, impulsando un pouco a interacción con elas e a entrada da familia no cole. Vou vos a presentar o meu cole. Aí o tedes. Este é o cole, non sei se o coñecedes, está en Ferrol, o San Xoán de Filgueira, vedes que ten unha parte de educación infantil, outra parte de educación primaria, ahora mesmo somos alrededor dos 140 alumnos, somos un cole, liña 1. Xeográficamente atopámonos nuestra radio, máis ou menos da cidade de Ferrol, nun contexto rural ou semirural, vimos decir. A nosa escola é un pouco particular, porque sitúase cerca de 3 campamentos xitanos e unha barriada marxinal, polo que unha gran parte das nosas familias e alumnados pertencen a un nivel social, cultural, económico baixo ou moi baixo. De feito, aí tedes... Vamos a ir directamente ao curso 2025, un 58% das nosas familias, noso alumnado, atópanse en risco de exclusión social. Alrededor dun 79% do alumnado presenta necesidades específicas de apoio educativo. Aí temos un 31% de alumnado estranxeiro, pero estamos no 35% en realidade, e un 30% de alumnado de etnia xitana. Esta é a realidade coa que traballamos diariamente e, moitas veces supón un desgaste emocional importante porque hai situacións e vivencias duras que acompañan os nosos alumnos e as nosas familias. Entón, aí xa vos imaginades o importante que é para nosotros a implicación da familia na escola e o traballo conxunto con elas. Por outra parte, tamén temos unha porcentaxe de alumnado importante que escolle o noso cole polo proxecto educativo. É un alumnado que, ao final, si ten un nivel cultural, económico, medio, diría medio alto. Entón, o contraste é bastante grande. O noso proxecto educativo, vedes aí así algunha referencia por aí, vamos a quitar isto de aquí, perdón. A ver se agora o volvo a poñer, como era? Non? Sí. Sí, dalle escape, volvemos a empezar.
Bueno, vou vos contando, mentras tanto. Nada, o noso proxecto educativo caracterízase porque, bueno, non temos libros de texto, nin en educación infantil, nin en primaria, perdón, en ningún curso, ninguna etapa, ninguna materia. Bueno, traballamos en educación infantil especialmente por ambientes de aprendizaxe, temos varios ambientes, o de xogo simbólico, de arte, o de proxecto. Traballamos dunha maneira pois moi vivencial, experimentando, bueno, rodeados, además temos un entorno natural moi, bueno, pois a verdad, moi invidiable prácticamente, e temos horto, temos animais, e os nenos traballan, bueno, pois moi ben nese ámbito. Entón, pois, moitas familias nos elixen precisamente por iso, por este proxecto. Vamos a ver. Bueno, pois estaba claro, é un cole de extremos. Nós sempre decimos que eso, que somos un cole de extremos e que hai unha diversidade total. Bueno, pois con esta, desde sempre, históricamente, no noso cole se traballou moito coas familias. E bueno, todas as compañeiras que estiveron na Biblia antes que a min, bueno, que formaron parte do cole, pois sempre impulsaron moitísimo este traballo. Pero, bueno, últimamente, nos últimos anos, notamos un descenso, unha desconexión das familias coa escola. As familias que estaban entrando, pois non participaban da vida escolar dos seus fillos. Moitas, para algunhas, o paso do neno pola escola é un trámite, isto é así. Para outras, a cantidade de traballo que tiñan as horas que botaban pois xa non lles permitían prácticamente ter esa conexión, e por outra parte había outras familias que sí, con un bo nivel cultural e, bueno, que poderían vir, pero os seus cargos de responsabilidade nos seus traballos, pois ao final tampouco lles permitía conectar. Entón, notábamos que estábamos aí un pouco, bueno, pois, abandonándoos, non? Vendo esta situación, pois decidimos ver que podíamos facer, como retomar, como reenganchalos, porque efectivamente anos atrás pois sí que había un grupo de familias potentes no cole, fixeran un grupo de ganchillo, quero dicir, bueno, tiñan unha boa conexión e, vale, salteime esta parte, e, bueno, pensamos, bueno, como podemos facer, como os volvemos a enganchar? Bueno, pois isto, todo o traballo que se fai dende a Biblia. Se en todas as escolas a biblioteca escolar pois é unha parte fundamental que dinamiza un pouco todas as actividades do centro, pois nunha escola como a miña, pois vamos, é importantísimo, porque, bueno, pois ao final os nosos nenos teñen que saber, teñen que salir do cole lendo, escribindo, sendo moi competentes para poder enfrentarse ao que lles vai a tocar e polo menos para que poidan superar un pouquiño as dificultades que sabemos que van a ter. Entón, ao final, a escola vai a funcionar, ou funciona en moitas ocasións, como unha compensadora social, e este é o noso caso. Bueno, aí vedes a Biblia, demoslle tamén potenciámola moito nos últimos anos, porque, bueno, pois fixemos que fose un poquinho máis acolledora, sigue, sabedes, aí con eses rosas e eses colores que estiveron moi de moda, non sei se nos vosos coles tamén, así estridentes, pero dentro diso, bueno, pois fomos facendo eses lugares acolledores. Temos radio escolar, estamos dentro do programa Bibliocreativa, aproveitamos moitísimos espacios verdes para as lecturas, sempre que fai bo tempo, sempre se sale do cole, as clases e bueno, os momentos lectores e demais. Bueno, pois na Biblia, entón, foi cando decidimos mandar a través do Avalar, que eso no noso cole non ten moito éxito, pero, bueno, a través do Avalar e tamén a través de pequenos, pois, folletos, anuncios e demais, fomosles mandando actividades que nosotros pensábamos que lles podían gustar. Tamén, por outro lado, lles mandábamos, pois, un pouco cuestionarios, a ver, que che gusta, que podes aportar. E, bueno, pois, algúns viñeron cubertos. Algúns, porque moitos
non sei se se ve, bueno, ahora xusto, seguro que lle toco por aquí. Moitos, pois chegaban como este, non podemos ayudar. E entonces, claro, pois nosotros pensamos, non podemos ayudar? Yo creo que sí. Entonces, sí que podes. A ver, que sabes facer? Que nos funcionou a nosotros? Salir do centro e a salida, cando viñan a buscar os nenos, e chegarnos ali, e así, decir, bueno, a ver, mira, pero tú non saberás cociñar, un non sei que e tal, non saberás non sei que, pois tú tens que vir a radio, porque viches a radio, tens que entrar. Entón, cada vez que nos veían salir, en plan, buf, madre mía, aí ven esta, a ver ahora que nos viene, madre mía, nos va a liar, vamos a tener que ir. Pero, é o que nos funcionaba, porque ao final, tirando así, pois foron entrando no cole. E descubrimos moitos talentos ocultos. Por exemplo, bueno, empezamos a facer así, pois, obradoiro de... Este foi un obradoiro de acuarela con este pai, descoñecíamos totalmente que soubera pintar. E, bueno, veu a facer este taller. Bueno, todos os talleres e actividades que se fan sempre están anunciados con un cartel. Estes carteles vanse poñendo despois no cole para que, bueno, vayan vendo a trayectoria que vamos seguindo e a xente que pasou polo cole. E, bueno, pois aí está, con educación infantil e educación primaria, están pintando con acuarela. Sempre intentamos que esa actividade que esa familia fixo no cole non queda aí, non sea un pegote máis. Bueno, sabes pintar acuarelas, va, moi ben, pero ya está, ven e pinta e xa está. Non. Intentamos buscar a forma de metelo dentro do proxecto, aínda que non este definido ao principio, non? Neste caso, por exemplo, pois despois de que veu este pai e nos enseñou a pintar con acuarelas e fixemos cousas con eles, pois extrapolamos ese traballo e esas ensinanzas a, pois, outros traballos que, bueno, pois, isto foi Letras Galegas 2025, unha recollida que fixemos de coplas tradicionais no entorno de Ferrolterra e tamén o cancioneiro tradicional galego, que eles ilustraron, os rapaces ilustraron, gravaron tamén na radio, cantaron, están aí nos QRs, e que despois o que fixemos con isto foi, pois, unha especie de tarxetiñas que repartimos, moitas, que repartimos a todos os establecimentos do barrio, supermercados e demais. Entón, o día das Letras Galegas, ibas a facer a compra e levabas unha copla do San Xoán. Vale. E, bueno, con estas ilustracións que estaban feitas con acuarela. Vale. Vai, non me acordaba. Repartímolos polo barrio e tamén fixemos este álbum de cromos que, bueno, que ao final pois repartimos polas clases e aí os rapaces, bueno, pois pegaron os cromos e demais. Vale, outro obradoiro que se fixo pois foi o de fotografía. Había pais expertos en este ámbito e, bueno, buscaron un ratiño para vir. Xogamos coa luz moito e veu a explicarnos, bueno, isto foron varios obradoiros que se deron en diferentes anos, vale? Están aquí un pouco mesturados, pero fixemos, pois, actividades deste tipo. E, por exemplo, bueno, pois, isto foi outro proxecto, estaba relacionado, neste caso, cos ervas curativas e aromáticas dentro do proxecto, xa non recordo exactamente o título, pero, bueno, estas fotos que ves aí foron feitas polo alumnado despois deste taller de fotografía. Aproveitando todo isto, pois fixemos unha exposición e, bueno, pasaron as familias a velo e demais. Obradoiros de costura. A costura é unha cousa que sabe facer moita xente. Bueno, vai vos salir por aí un vídeo. En algún momento igual vos levades un susto porque igual algún vídeo sona ou algunha diapositiva, pero, bueno, estades aí avisados. Fixemos, dentro desta actividade, preparamos unhos saquiños de, bueno, estábamos coas ervas aromáticas e curativas e tal, pois fixemos unhos ambientadores. Entón, co alumnado de infantil, tivemos aí pois moita axuda. Intentamos que non solamente entren no cole as familias, os pais dos alumnos, senón, en este caso, tamén entraron os pais das profes. Entonces, pois tamén os xuntamos. Bueno, facemos así a veces uns grupos un pouco raros, pero que nos funcionan moi ben, porque, bueno, pois a verdade é que, comparten, e mirade, non sei nos vosos coles, pero no noso,
este tipo de actividades funcionan moi ben e aproveitámolas para meter outras pinceladas de algunhas cousas que nos gusta e que de outra maneira non veñen. Por exemplo, a escola de familias, viñan dúas. Charlas que nos parecían importantes, alimentación saudable, viñan dúas. As dúas que non lles facía falta, como suele pasar, non? Claro. Pois, que facíamos? Pois en estas charlas estás compartindo con estas familias e entonces aproveitamos para eso, pois tirar, como metemos aí, non sei, de maneira transversal todas as cousiñas que nosotros queremos que lles cheguen. E é o que mellor nos está funcionando. Bueno, pois sabedes, aí están eses saquiños que despois levaron para a casa. Outro obradoiro de costura, en este caso, pois están cosendo nun cartón, están facendo unhas etiquetas porque elaboraron, isto é deste ano, estamos nun proxecto que se chama Auga Maxa Encantamento Ferrol a través do tempo. Nada, están facendo pois algunhas ervas, vedes que somos moi da naturaleza, entonces ao final tiramos moito pois de, pois eso, ervas, plantas e demais que nos parecían que, bueno, que tiñan elementos así máxicos, fixeron unhas candeas, meteron así esas etiquetas que estaban bordadas, cosidas por eles. Outro, por exemplo, este é un bordado é un obradoiro de costura a máquina, aínda que, bueno, tamén fixemos o traballo de marcaxe e demais. Como estábamos co entroido, pois aproveitamos a que eles marquen, recorten e, bueno, aí temos a unha boa traballando cos nenos. Mentras, bueno, fixemos varias estacións, organizamos estas actividades en estacións, porque, bueno, para poder telos máis individualizados. Bueno, en unha desas estacións estaban cosendo unha tela de saco, como eles traballaran unha lenda, a lenda da moura, que se convertía en galiña, dos pitiños de ouro e todo isto, pois eles imaginaron a moura dunha maneira, bueno, e fixeron, isto estaba ainda por rematar, pero esta idea, entón, isto son así resultados que vamos sacando. Vale, é aceptable o sonido. Vale, nada. Aquí temos esta nai que controlaba tamén moito de lingua de signos. No noso cole, todas as mañás, facemos unha especie de asamblea inicial, todos xuntos, donde nos saludamos, damos o bo día, San Xoán. Entonces, facémolo en lingua de signos, e dicimos que día é hoxe, que mes estamos, que tempo vai, que merendamos, e que pasou un día como hoxe. E todo iso o fan os nenos con lingua de signos, que foi a raíz de que esta nai veu a ensinarnos a asignar. E aquí, o que escoitades foi unha canción que inventamos, foi para homenaxear a Luisa Villalta, collendo algúns dos seus versos, musicámolos e signámolos. E, bueno, pois aproveitamos estes obradoiros para aprender cos nenos. Está cantando aí alguna. Vale, obradoiro de plantas curativas. Mirade, isto, nada, o vídeo, sin máis, simplemente recolle un pouco ese traballo que fixeron os nenos, pero o interesante é que non coñecíamos os veciños, nos coñecíamos moitos. En frente do cole tiñamos un campeiro que estaba balado, e os nenos, claro, iban collendo malva, collendo plantas que tal. Dentro dese campón había moitas ervas que a nosotros nos gustaban, pero non podíamos entrar. Ata que un día, explorando por ali e tal, coincidimos co señor que abreu o balado, que pois era o veciño Pepe, que non conocíamos e que agora é o noso mellor amigo, porque resulta que a Pepe lle gustou moitísimo que os nenos foran ao seu campo. Descubrimos que sabía unha pila de cousas que nos contou, como curaban a el de neno, que plantas utilizaban e demais, e fomos botando man del. Entón, agora, cada vez que Pepe pasa por aí o vemos, xa o chamamos e sempre, bueno, sobre todo os de educación infantil, sempre queren interactuar e que Pepe veña e vaya e máis. Entón, bueno, pois eso, que a veces non salíamos tanto ao exterior como nos gustaría. Bueno,
sabedes, familias que saben facer, pois saben tocar un instrumento, que pois teñen coñecementos científicos e que se achegan ao cole e nos contan. Casi todas as familias, prácticamente todas as persoas que entran no cole, todas as familias pasan pola radio. Todas. Aí vades ver, non sei se se vai a pasar. A ver. Bueno, sigo vos contando, despois vemos todo, pero unha cousa superimportante para nosotros é a radio. A radio é un elemento dinamizador do alumnado, pero tamén nos axudou moitísimo coas familias. A verdade é que cada vez que veñen ao centro que nos fan calquera actividade, aproveitamos para collelas e que pasen pola radio e que falen, pois contando a súa vida, as súas experiencias ou falando do que elas nos veñen a falar. En este caso hai unha actividade, despois saberemos, que se chama Somos Poesía. En esta actividade fomos animando a xente que viñera a ler unha poesía en galego. Temos mogollón de alumnado que é castelán falante, a maioría del, entón, bueno, supoñía un reto. Temos moitas familias que non saben ler. Iso tamén supuxo un reto importante, porque ler unha poesía na radio cando non sabes ler, pero igualmente pasaron e superámolo, sacámolo adiante, además, sin ningún problema. A veces, cando se achegan as familias ao cole, a veces percibimos que detrás de esa falta de interacción ou de interés hai vergonza. Hai tamén moita vergonza de que vou aportar eu, que vou ir eu á escola. Cando as captas van á radio e aínda que non sepas ler, resulta que podes gravar un programa e decir un poemiña e está a túa neta contigo e está escoitándote e ao final eso, pois é moi guai. E ao final fai que a escola non sea tan reticente a entrar no cole. A próxima vez que te chamen, pois xa vas con outra actitud, sin tanto medo. Bueno, pois en esa actividade que vai a salir agora, nada, que se chama Somos Poesía, pois sí que, pois pasaron moitísimas familias, casi, non sei, poderíamos chegar a un 60% de familias que pasaron e que gravaron na radio cos seus fillos. Bueno, despois poñovos un cachiño pequeno co tema da radio. Ahora sí, gracias. Estábamos por aquí, a ver se non... Vale, aquí. Bueno, dame hasta medo darlle a ampliar, Voulle dar. Vale, aquí temos, esta obradoiro das Folla do Maínzo. Mais que por estas mulleres que viñeron aquí a darnos unha charla de como se traballaba coa folla do maínzo, o que tedes aí é o conserxe, porque todavía recordaba Manolo que na súa casa, cando ele era pequeno, se celebraba a festa das follas. Entonces, aproveitamos toda a comunidade educativa que queira, que poida aportar para rescatala e metela, integrala dentro destes proxectos, e incluso que faga grupo coas familias. Vale? Obradoiros naturais, pois aquí tedes a César. César é un mestre xubilado do noso cole. Tamén o rescatamos, porque foi mestre dos pais destes nenos que teñen aquí. E tamén ten un señor maravilloso e ten unha disposición estupenda e veu a darnos un obradoiro das árbores, das especies arbóreas do cole, do patio, que moitas delas as plantou el. Entón, pois, aí está, tiramos un pouco de todo. A cociña, maravilloso, un elemento, todo o mundo cociña, maior ou peor, pero todo o mundo pode aportar algo. A veces podemos utilizar o comedor, pero tamén, como vedes, temos un hornillo eléctrico, e aí, bueno, en fin, facemos de todo, rosquillas e demais. A veces non hai que ter moitos medios para, bueno, tirar para adiante coas actividades. E, bueno, pois temos de todo, bolos preñados, rosquillas, pura de calabaza. E isto foi unha cousa super especial. Cosábanos moito que pois,
as familias de etnia xitana entrasen no cole, fixeran cousas, colaborasen e conseguímolo a través deste obradoiro de cociña. Están facendo unha receita tradicional do pobo xitano que é arroz con hinojos, arroz con fiuncho. E foi, de verdad, para min é super emotivo este vídeo porque vivimos todo o proceso. Fomos con elas a buscar o fiuncho, que non vale calquera. Collimos o fiuncho, bueno, os nenos traballaron, fomos facendo texto da receita, fomos escribindo ao mesmo tempo que cociñábamos. E isto, claro, ao principio tiñamos moitas reservas porque, a ver, non era un postre ou algo que estuvéramos habituados, era un guiso de fiuncho que non sabíamos que sabor iba a ter aquilo e que resultado, sabes, o mellor despois os nenos, pois, o mellor non o comían ou... Bueno, pero foi totalmente ao revés, Foi, estaba riquísimo, os nenos comían da pota a cucharadas, vistedes aí. Pasaron os profes pola cociña, comeron os profes. E elas que viñan con un pouco de vergonza, pois foronse, a verdad, super orgullosas e, ademais, extrañadas, porque resulta que os seus netos e os seus fillos na casa non o comían. Pero na escola sí, porque todos os compañeiros, claro, cando empezan a dicir, ¡buah, que rico, esto genial! Entonces todo o mundo come, bueno, e nos encantounos. De feito, estamos agora, para o mes de abril, repetiremos con outras recetas tradicionais tamén de aí. A biblioteca, bueno, todo o que nos queiran contar as familias da súa vida, todo é sempre ben aceptado. Bueno, aquí están contando pois lendas, personaxes mitolóxicos pois de outros países, dos países de orixen destes pais. Bueno, poño así un exemplo de algunhas cousas. Eso que vos decía, que todo pasa pola radio. Aquí está unha das avoas contándonos unha historia, un momento complicado da súa vida, e aí está na radio. Esta é o que vos contaba. Benvidos a Somos Poesías. Aquí nos son las ondas. Hai dificultades, pero gravamos na radio igual. Non pasa nada. Vamos a deixar un poquinho. Leel. Vale, quería poñervos isto porque a veces os programas de radio son estupendos e maravillosos e todos falamos xenial, pero eso no meu cole non pasa sempre. E non pasa nada. E están aquí. E é un recordo, bueno, super bonito. Despois, xa vos lo paso, porque non quero coller máis tempo do que tal. Outra actividade a través da radio, contos de vellos. Experiencias, sabedes que participan familias, pero tamén aí tedes todas as profes o claustro do San Xoán, que, por certo, é un claustro moi guai, participan, somos un cole pequeno, o claustro non todo o mundo é definitivo, é bastante cambiante, pero sempre conseguimos facer grupo. E a verdade é que todos os compañeros e compañeiras que pasan participan nos proxectos, aportan sempre todo, cada un na súa medida, pero sempre están aí. E, bueno, pois aí temos donde realmente podemos, bueno, meter esas cousiñas que nos gustaría establecer coas familias, son as convivencias, as festas, as andainas, acompáñanos a todas as que facemos. Teñen moito éxito as festas. De feito, vamos a facer un obradoiro de alimentación saudable, pero non o vamos a plantexar así. Plantexámolo a través dunha convivencia, onde vai haber unha merenda, onde vai haber unha actuación, o mellor musical ao final, porque nos interesa que esa xente, pois, ao final, se achegue ao cole, non?
E aí vedes as celebracións, as andainas en bicicleta, bueno, todas as festas son compartidas polas familias. Igualmente, buscamos mans voluntarias para calquera traballo. Tivemos que poñer a punto a horta da escola. Era un traballo bastante grande, pois achegáronse as familias e incluso alumnado que curricularmente pois ten máis dificultades ou lle costa máis esa parte dos estudios e que pola tarde non está facendo nada, máis que estar ao mellor na rúa e demais. Cando se fan este tipo de actividades, o alumnado e as familias veñen e traballan moi ben. A AMPA tamén ten un elemento importantísimo, é unha AMPA bastante dinámica, bastante activa, organiza convivencias, organiza xornadas, sobre todo de xogos en familia, de manualidades e demais, e aí tamén estamos as profes presentes. Bueno, e chegou o tema da pandeireta. Isto empezou a través do alumnado, que pensamos, bueno, pois como é o día detrás, bueno, o ano pasado foi dedicouselle ás cantareiras e demais, pois dixemos, vamos a crear un grupo de pandeireta no cole. Pensando que tampouco iba a ter o mellor moita acollida, pero en realidade sí que tuvo moi boa acollida. Os recreos, agora son, bueno, temos as ferreñas sempre aí de fondo, e bueno, pois co alumnado estiveron moi motivados e levounos a facer algunha actuación pequeniña pois no IES de Catabois, para a Universidade da Coruña e demais. Entón pensamos, bueno, pois se os alumnos lles gustou, igual aos pais. Sí, fixemos un pequeno grupo de pandeireta e canto tradicional que se levou a cabo pois todos os luns a partir do segundo trimestre do ano pasado. Aí se foron unindo, bueno, sabedes, hai algúns pais, pero bueno, aí se foron unindo máis xente, mestras e demais, e tamén pasaron pola radio e incorporamos todas estas cousas, as cantigas, o que fixeron, incorporámonos no noso proxecto. Isto é a celebración dos maios, para que, bueno, se vexa que as familias participan activamente das celebracións, das festas, están todas aí bailando, cantan algunhas máis e algunhas nenas, están aí tocando. Bueno, aí están. Nada, e este ano pois seguimos traballando desta maneira. Viñámonos un pouco arriba e decidimos meter tamén o baile tradicional e abrir un grupo de lectura, un club de lectura de adultos, porque, bueno, pois estamos vendo que hai resultados, entón a ver se en este caso, ademais, en este ano, sorprendeunos porque ademais de estar o alumnado, están profesoras que xa están xubiladas, que perteneceron á nosa escola, profesoras que están, bueno, actualmente dando clase, e os veciños. Pois, de repente, coñecimos a María Jesús da farmacia, que a tiñamos aí ao lado, e aparece un día coa pandereta, e aquí hai pandereta, e dixemos, pois sí, uniuse. Entón, bueno, pois, estamos aí abertos a todas as posibilidades, sabedes, bueno, estamos aí bailando, nada, levamos este obradoiro pois os luns e os martes, semanalmente, todas as semanas. Bueno, pois nada, temos moitas cousas en proceso que aínda non puidemos levar a cabo, que as faremos ao longo do curso, pois algunhas apuntan aí lendas de cor, de Min para ti, en fin, algunhas actividades que entran dentro deste proxecto que iniciamos co alumnado e agora continuará coas familias. A radio para nós moi un elemento importantísimo. Nada, solamente quería decirvos, ahora xa para rematar, que, bueno, agradecervos a vosa atención e deixarvos coas que son realmente as protagonistas, vos a deixar coas voces das nosas familias.
pasamos. Bueno, también. Vale, genial, gracias. Vale. Bueno, sí, así, a esta distancia, vale. Boas tardes. En primeiro lugar, quería agradecer a oportunidade de estar aquí outra vez para falar do que fixemos no Instituto no programa Lectura de Familias. Antes de comenzar, quería darvos un pouco de contexto. O meu instituto é un centro que ten 734 alumnos, 66 profesores, e estamos á periferia dunha cidade grande. Gran parte do noso alumnado está nun ámbito semi-rural. Esta é a nosa biblioteca. É ampla, pero ten dous inconvenientes. Un, que compartimos o espazo co comedor. Estas mesas que vedes aquí, todos os luns ao mediodía, son ocupadas por 68 rapaces. E no noso centro non hai salón de actos, co cal todo se fai aquí. As entrevistas, as charlas informativas, os encontros cos autores, a graduación de cuarto da ESO. Bueno. Entón, o malo é que temos que estar todo o rato recolocando as cadeiras, as sillas, as cadeiras e as mesas, e non podemos dispor deste espazo de outra maneira que non sexa así. Pero o bon que ten é que toda a nosa comunidade educativa sabe que nós somos o centro, o núcleo do centro, a biblioteca. Noso claustro é un claustro moi participativo, moi implicado e bastante estable. Contamos con o total apoio do equipo directivo e todo iso crea un ambiente moi positivo. Podemos facer todas as ideas os proxectos que nos apetezan, máis ou menos, e isto se transmite ao noso alumnado, que tamén é moi participativo e moi activo. De feito, temos 22 alumnos voluntarios e 151 alumnos membros de clubs de lectura, divididos en 16 clubs de lectura de temática variada. Este ano temos de temática convencional, manga, en inglés, Harry Potter e en familia. E digo este ano porque os clubs van variando segundo os gustos do alumnado e o profesorado que está no centro e que pode coordinar os clubs. Ben, pedimos por primeira vez o Lectura de Familia no curso 2021-2022, pero non nos lo concederon. O pedimos no 2022-2023 e daquela sí que nos lo concederon. E dende entón estivemos renovando e, polo tanto, levamos 4 cursos no programa. A primeira vez propuxemos unha serie de obradoiros para atender as necesidades da nosa comunidade e os gustos do noso alumnado. Nosa primeira sesión foi centrada na competencia lectora e para iso contamos coa mediadora lectora Sonia Armida. No obradoiro falamos dos diferentes tipos de lectura que había, dos gustos que tiñan as familias a nivel lector e ao final fixemos unha escolma de libros para un grupo de supervivientes dun posible episodio apocalíptico. Na segunda sesión centrámonos un poquinho máis nos gustos do noso alumnado e tivemos un obradoiro de manga con Toño Vilaverde. É verdade que tamén falamos de bandas deseñadas en xeral, pero centrámonos sobre todo no manga, porque pensamos que era moi importante ter a opinión dun especialista sobre os títulos máis axeitados para ler nestas idades. Sabemos que a lectura non ten idade, pero é certo que unha gran parte do manga ten contidos moi violentos, moi sexuais e con relacións tóxicas e patróns que, pensamos que non teñen cabida nun centro educativo. Despois, quixemos achegar o galego a xente máis nova e contamos coa bookstagrammer Literalupa, que é Violeta Melendrez. Nos contou un poquinho a presenza do galego nas redes. Fíxonos recomendacións lectoras en literatura galega, estivonos contando un poquinho a súa experiencia como bookstagrammer e presentounos outras contas que tiñan o galego como lingua principal, como @libroscontos, @mazadahorta e @luasoto7. A nosa cuarta sesión ia ser ciberseguridade e uso razonable da rede. Pero no último segundo o ponente anulou a charla, entón adiantamos a quinta sesión
E nos centramos na competencia digital dos nosos alumnos e na comunicación oral. E creamos un obradoiro de transmisión oral, no que, en primeiro lugar, os alumnos tiñan que facer unha serie de preguntas aos pais, familiares, que tamén había aboas e tías, e logo eles foron booktubers por un día, fixeron recomendacións lectoras e contaron contos da súa infancia. Despois, con todo este material, os alumnos editaron e fixeron un só vídeo. Ben, no curso 2023-2024 cambiamos completamente o formato. Por qué? Porque fixemos caso das suxestións dos nosos familiares na avaliación final e nos pedían dúas cousas: falar de arte e crear un club de lectura en familia. Para nós isto era un reto, porque non sabíamos moi ben que lecturas podían gustar a adolescentes e a adultos. Queríamos respetar a temática proposta, pero tamén queríamos nos tratar outras temáticas. Entón, ao final, decidimos que íamos centrarnos nos retos virais que atopaban nas redes, falaríamos de arte e centraríamos nos na neurodiversidade. Dende que o noso programa é un club de lectura en familia, decidimos que os libros ian ser o fío conductor das sesións. Entón, polo xeral, temos dúas sesións. Na primeira, xeralmente, facemos a posta en común e logo a segunda sesión son actividades derivadas desa lectura. Vale, comenzamos coa lectura que me pare o corazón que se te esquezo de Andrea Maceiras. Esta estrea foi por todo lo alto, xa que a día de hoxe foi o único libro que tivo consenso de todos os nosos adolescentes. E para nós, os lectores máis difíciles de agradar son os adolescentes. Os adultos, máis ou menos, gustanos todo, pero os adolescentes, de verdade que é moi difícil que todos estean de acordo cun dos libros. Entón, a primeira sesión, desta vez, non foi a posta común, sino que foi unha charla sobre ciberseguridade, de maneira a compensar a que non tiveramos o ano anterior, e foi impartida pola Garda Civil no plan director de centro. Falamos de ciberseguridade, de uso razonable da rede e de toda a temática que aparecía no libro. E para a segunda sesión tivemos a sorte de contar con Andrea Maceiras e poder facer a posta en común coa autora. Pois vos podedes imaginar que isto foi unha experiencia maravillosa. A segunda lectura foi O pintor do sombreiro de Malvas, de Marcos Calveiro. Na sesión de posta en común, unha das familias trouxo cadros que tiñan que ver coa temática do libro e que pintaran unha das súas aboas. E logo declamaron un fragmento que máis lles gustara do libro. Entón, unimos esta idea dos cadros coa segunda sesión. Primeiro, tivemos unha charla impartida por Luisa Blanco sobre historia da arte, porque a nosa compañeira Luisa Blanco, aparte de ser profe de historia da arte, tamén é membro do equipo de biblioteca e tamén é outra persoa que colabora e coordina en Lectura e Familia, e propuxo que cada familia fixera a súa versión da Noite Estrelada de Van Gogh. Estos son os resultados. Despois decidimos ler sobre dislexia. Lemos Como pez en el árbol de Linda Mulally. En un principio apalabráramos unha sesión con Agadix, que é a Asociación Galega de Dislexia, pero ao final non houve maneira de leválo a cabo. Así que, fixemos a posta en común, pero non pudemos facer ningún tipo de obradoiro. Pero desta última sesión saíron dúas cousas, xa que convertemos esta sesión nun café literario e as familias indicaron que a partir desde entón sempre habería café literario, que non había problema, que eles traían o café e o biscoito da casa, sempre adaptándose ás alexas alimenticias presentes, e que non querían que esperáramos a xaneiro a que saíra a resolución definitiva do programa para empezar. Así que nestes dous últimos cursos comenzamos co programa en outubro e en setembro, respectivamente. Para o curso 2024-2025 dixeron dúas cousas. Queremos algo que teña que ver coa costura e como crear a nosa biblioteca. E nos dixemos, o que queremos é que máis profesores e máis departamentos se impliquen, así que convidamos aos nosos compañeiros, que dixeron que sí enseguida,
De todos os departamentos escollemos o de matemáticas e o de bioloxía. A primeira lectura foi Os rapaces non calcetan, de Easton. E, despois da posta en común, a segunda sesión foi un obradoiro de decoracións de Nadal, que foi un éxito, pero tamén un reto a partes iguais, porque máis da metade das persoas que estamos no programa somos totalmente manuais. Sufrimos moitísimo cando temos que facer algo manual. Pero, bueno, sabemos que isto foi unha suxestión dun alumno e o facemos, pois, encantadas. Despois, lemos El asesinato del profesor de matemáticas de Sierra y Fabra. A verdade é que escollemos o Departamento de Matemáticas para poder poñer esta lectura, porque sabíamos que lles ia gustar. E o resultado foi sorprendente, xa que, primeiro, puideron ler o libro en voz alta nas familias e resolver xuntos os acertixos enigmas, e logo o Departamento de Matemáticas propuxo actividades para 2 sesións. Encantaron esas familias, a verdade. A volta de Nadal tivemos un breakout matemático. Ao igual que pasaba no libro, tiñan que resolver unha serie de acertixos que lles daba unha letra para abrir un cadeado final. No cadeado tiñan unha pista para buscar máis indicios nos libros da biblioteca, para ao final atopar o libro que ian ler na seguinte sesión agochado nun recuncho da biblioteca. A segunda sesión foi unha tarde de xogos matemáticos. Para iso, 3 profesoras do Departamento de Matemáticas viñeron, propuxeron xogos e xogaron connosco. Algúns dos xogos os tiñamos nós e outros os trouxeron elas da casa. O seguinte libro foi escollido polo Departamento de Bioloxía e foi Hablemos da adolescencia, da doctora Miriam Al-Adib. Para a posta en común tivemos a presencia de Celtia Torrecilla, que aparte de ser a profesora de Bioloxía do centro, nese momento era a coordinadora do programa Proxecta Quérote Máis, do programa de inclusión educativa Adiante con a Igualdade, coordinaba o Club de Lectura de temática afectivo-sexual e o Club de Lectura de divulgación científica. Para a segunda sesión, organizou un obradoiro de educación sexual en familia co Servicio da Xunta Quérote Máis. Foi un obradoiro moi interesante, no que aprendimos moitas cousas, entre outras, como detectar situacións tóxicas. E o derradeiro libro foi A ladroa da biblioteca de Meirás, de Eva Mejuto. Deste libro derivaron 2 actividades que foron a charla que nos pediran sobre a creación dunha biblioteca impartida pola bibliotecaria Remedios Vázquez, e despois fomos a visitar o Pazo de Meirás un sábado de xuño. A esta visita fomos nos cos nosas familias, as familias do programa ao completo, e digo ao completo porque moitas veces non poden vir todos os membros os xoves, porque esquecínme dicir que nos reunimos un xoves ao mes, xeralmente o primeiro de mes pola tarde, de 5:30 a 7:30. Por lo tanto, non todos os membros das familias poden vir nese momento. Entón, viñeron ao completo e tamén viñeron as familias e as profes que participan a cotío coa biblioteca, xa sexa pois porque son membros do equipo de biblioteca, porque coordinan un club de lectura ou porque dinamizan os tempos de lecer. Antes de cambiar, desta sesión saíron outras 2 cousas. Primeiro, que sempre tería que haber unha excursión. Segunda, 2 das familias que estaban aí, de profesoras que estaban nesta visita, que xa non están neste centro, anotáronse como membros do programa para o ano seguinte. Neste curso, cambiamos a dinámica outra vez e pedimoslle a esas familias que foran elas as que escolleran as lecturas e as actividades. Entón, dixeron que querían facer algo de debuxo, repetir a tarde de xogos matemáticos e ler o libro Muchas vidas, muchos maestros, de Brian Weiss. E nos dixemos que queríamos visitar o Castelo de Moeche. Os primeiros libros que se leron foron os microalgas de Xulia Pisón. A idea era ter unha posta en común con Xulia e logo un obradoiro de debuxo, pero Xulia está de baixa, así que o teremos o 14 de maio, se non me equivoco. Despois lemos 13, 14, 16 de Rocío Leira. A familia que propuxo este libro propuxo 2 actividades. A primeira, facer un fanzine
Para iso, o Departamento de Educación Plástica e o Club de Arte do Centro personalizaron unha libreta para cada membro do programa e ali tiñan que ou debuxar ou escribir un final alternativo para o libro ou unha historia diferente para algunha das personaxes ou calquera cousa que lles parecera relevante. E na segunda sesión fixemos unha tarde de xogos lóxico-matemáticos. Volveron a vir as mesmas profesoras e fixemos enigmas, xogos como Tangram e outras propostas que tiveron. As familias querían repetir o breakout matemático, pero a persoa que o creou xa non está no centro. E o libro que están agora mesmo, do que están falando agora mesmo no centro é Os lobos de Moeche, de Manel Cráneo. Despois da posta en común de hoxe, iremos visitar o castelo o 25 de abril. E por último, imos ler Muchas vidas, muchos maestros, de Brian Weiss. A verdade é que non sabemos se a actividade ten que ver co libro ou non, porque aínda non o lemos, pero tendo en conta que a nai que propuxo este libro é profesora de yoga, pois pedimoslle que fixera no obradoiro de yoga en familia en xuño, ao aire libre, a ver se podemos, e así. Entón, antes de rematar, quería indicar o impacto que ten o programa para nós. Cando pedimos o programa, tiñamos un pouco de medo, porque somos un centro de secundaria, e a relación coas familias non é a mesma que na primaria e en infantil. Pero a verdade é que saiu moi ben, e agora intentamos implicar as familias sempre que podemos en todas as actividades que podemos. Entón, cando Celtia no seu club de lectura de divulgación científica liu Contacto de Carl Sagan e Microalgas máis alá da Terra de Xulia Pisón, pensamos en facer unha charla de terraformación de Venus co astrofísico Borja Tosar, pero en lugar de facelo en horario lectivo, como fixeramos o ano anterior coa charla de terraformación de Marte, o puxemos fora do horario escolar para que poideran vir as familias, un luns sobre as 7, foi, de paso, facer unha observación nocturna. A actividade tivo moito éxito, non só porque lles demos chocolate quente e biscoito, senón que poidemos ver a Lúa, Xúpiter, foi moi interesante. Esta imaxe que tedes da Lúa non é de Google, senón que o fixo unha das nosas alumnas co seu teléfono móvil. É unha actividade que nos piden este ano de novo, que non imos facer de momento, pero, que en canto nos viron este ano foi o primeiro que dixeron. Ben, o noso Departamento de Bioloxía e Xeoloxía colabora moitas veces co Instituto Monte das Moas de Coruña. O ano pasado foron ver o seu proxecto anual de centro, que ía sobre a expedición filantrópica da variola. A idea gustou tanto que dixemos que o íamos usar para a nosa feira científica, que se leva a cabo polo 11 de febreiro, na data da nena e da muller na ciencia, e dura unha semana. Pero no noso centro decidimos que unha semana para este tema era moi pouco, entón é o noso proxecto anual de centro. Estas imaxes son un pouco, para que vexades o que fixemos, pero penso que é mellor que vexades un vídeo que nos fixo Voces Coruña, veredes a exposición que ao final é un barco. No quiero. ¿Entrar sin más o qué? No quiero. Sin entrar. Le doy a... Vale. Pero no quiere. Ahora.
Bueno, pues... Ai, bueno, perdón. Ahora sí, vale. Vale, como dicíamos, participaron moitos departamentos, fomos coordinados polo Departamento de Bioloxía e o de Plástica para crear este barco que vístedes, pero tamén participaron moitos departamentos, por exemplo, o de Lingua Galego, Lega, liu os nenos da Variola de María Solar, os de Castelán leron El mar recordará nuestros nombres de Javier de Isusi. Con estas dúas lecturas recabaron información para crear o diario que vichedes a prensa da época que crearon os alumnos. E nós, como equipo de biblioteca, o que fixemos foi contactar coa Universidade da Coruña e pedimoslle un obradoiro que ofertan sobre Isabel Zendal, pero pedimos que fora pola tarde, despois do horario lectivo, para que poideran vir as familias. Tivemos este obradoiro o 19 de xaneiro, foi todo un éxito, entón decidimos alargar a experiencia e facer un roteiro polas rúas de Coruña, coas familias, polos puntos máis emblemáticos da expedición e da vida de Isabel Zendal. Este roteiro está creado e vai ser impartido polo alumnado do máster de profesorado, pero ao principio ia ser en xaneiro, pero tivemos todas esas borrascas, así que ao final será o 8 de abril. Mais ou menos, nos temos unha media de moi poucas familias, que son 5, máis ou menos. Unhas veces hai familias que non seguen, outras que se anotan no curso novo. Hai 3 que sempre están e que nos indican o seu desexo de seguir, incluso se os seus fillos xa non están no centro. É verdade que son poucos, pero están moi implicadas, participan en todo o que pedimos, e, por outro lado, se queremos ter o formato de club de lectura, moitas máis familias tampouco sería moi manexable. Para nós é un programa moi positivo porque nos une un poquinho máis como comunidade educativa e achega as familias aos centros de secundaria. Pois nada máis, se queredes ver un poquinho o que facemos, ese o noso Instagram e o noso blog. Somos a Biblioteca María Buenenburgue, pero todo o mundo nos coñece como Biblioeva, e se queredes escribir para calquera cousa, o email da biblioteca e o meu personal. Moitas grazas.